O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. Abrimos novo espazo con Modepen, son as 12:36 minutos. Hoxe están con nos Antonio Pasarín. Moi bo día, Antonio. Hola, bo día. Tamén Eloi Delgado, bo día, Eloi. Hola, bo día. E Manuel Martínez Tato, moi bo día. Bo día. Hoxe imos a falar dunha cita que hai esta fin de semana, en concreto o sábado, é unha manifestación en Madrid. Imos a coñecer o lema de esta cita, tamén algunhas das reivindicacións e tamén información práctica. Hoxe remata o prazo para poder ir en autobuses que están organizados para a capital. Antonio, en primeiro lugar, detalles xerais desta manifestación. Bueno, esta manifestación a convoca a Unidade de Acción Pensionista, que aí están os pensionistas do País Vasco, de Andalucía, de Cataluña, es decir, de todo o Estado. Entón, dentro desta unidade de acción, Modepen tamén forma parte, entón estamos todos unidos en esta convocatoria. Lema de esta manifestación, Antonio? O lema é por la dignidade das pensións públicas, pensión mínima igual a salario mínimo xa. Este é o lema da convocatoria. Polo tanto, gran parte das reivindicacións van por esa liña, non? De sí, conseguir... van tal, acabar coa fenda de xénero, que as pensións mínimas fundamentalmente, a maioría que cobran son as mulleres. Logo está a auditoría das contas da Seguridade Social, que está aprobada nunha lei, e o goberno non quere cumprir a lei, non quere facer, en fin, non está facendo. E logo non a privatización das pensións, que se está intentando, pois bueno, cos plans de pensións privados, traspasar o diñeiro das pensións públicas ás pensións privadas. Eso, desde logo, non estamos dispostos a consentirlo. Antes falaba duns autobuses, hai un servizo de autobuses que pode levar a xente que estea interesada en participar nesta manifestación nacional a Madrid. Remata hoxe o prazo? Sí, remata hoxe. Como funciona? Como podemos... Bueno, aquí na página web está publicado, en a parte final do artigo onde falamos da manifestación, están todos os teléfonos de os compañeros de Galiza que están organizando desde distintas partes, Coruña, Ferrol, Ribadeo. Daqui en Vigo, Redondela, sale un autobús ás 3 da madrugada do sábado, e ten os teléfonos para contactar, son el 616-635708, e 610-020274. Calquera, o prezo do autobús son 30 euros, ida e volta. Entón, calquera pode anotarse nestos teléfonos para ir a Madrid. Falabas da página web modepen.org. Sí. Esa é a página web oficial onde está toda a información. Exactamente. Non só desta manifestación, senón de de todo. Hai moitos asuntos sobre pensións que publicamos na página web, tanto de pensións como de movilizacións. Tamén temos unha axenda onde se publican todas as movilizacións que facemos, en fin, ten moita información. Ademais, temos a presencia nas redes, Facebook, Instagram, en fin, 5 redes estamos, publicando todo. En total, nesta manifestación hai 8 reivindicacións, esa é a información que está na página web. Eloi, non sei se ti queres facer fincapé en algunha delas ou establecechedes outra orde para abordar hoxe? No, vamos a ver, eu creo que efectivamente as reivindicacións prácticamente periódicamente se van repetindo e hai poucas variacións. Nos, esencialmente, o movimento a nivel nacional se creou no seu día por aqueles famosos recortes e a conxelación das pensións, etcétera, etcétera, e se foi sumando que o público realmente non desapareza, sino potencialo. As pensións, paralelamente á sanidade, lóxicamente, e logo, de alguma maneira, pois, dignificar os salarios para que as cotizacións, a súa vez, tamén señan o máis altas posible, porque, claro, a un salario baixo, a cotización, lóxicamente, ese é algo que non acaba de calar, incluso nos que están en activo, é dicir, hai que pelexar para que efectivamente os salarios sean dignos e non esquecerse de que hai que cumprir ca cotización, exigir que efectivamente, porque ao final o banco, digamos que o fondo é o fondo que pretendemos que sea o máis amplio posible. Logo outra cousa era no seu día que se hai un déficit se compense e tal, pero eso xa son cuestións, son palabras maiores.
Eu quero recordar que lembrar simplemente un flash que efectivamente, ahora esta semana, por exemplo, en Francia, por exemplo, o movimento, igual que aquí, en toda Europa, pero en Francia, desde hai moito tempo, o movimento pensionista, ademais é admirable, porque míralos cando salen cos seus chaleques, e efectivamente ali sí que hai variedade de idade, é dicir, debe ser porque se suman moito máis os estudiantes, as universidades, polo que seña. E acaban de tumbar un goberno que efectivamente estaba, de alguma maneira, entre outras cousas, planteando recortes e aumento na idade, etc. Bueno, ese é un tema que teñen que levar os franceses. De alguma maneira, ali, efectivamente, a xubilación pretenden que sea, se conserva aos 62 anos, iso aquí é unha utopía, pero bueno, non sei si que pretendemos aquí que efectivamente, como mínimo, non se amplía a idade que xa temos metida aí no último pacto, é dicir, que hai que recordar que efectivamente para 2026 só se poden xubilar con 65 anos os que teñan 38 anos e 6 meses cotizados, e senón, pois serán os 66 e 10 meses. E a partir de aí, pois en función da cotización que teñas, vas a cobrar. E a partir do 27 serán os 67 anos. Bien, lóxicamente, isto é unha batalla que hai que continuar, porque claro, tampouco pretendemos que, porque o decida no seu momento, que vos xubiledes, e falamos, pois que vides atrás, os 70, é dicir, aí é que hai que estar na calle, é dicir, o movimento nós o que pretendemos é lembrar, movernos hasta onde poidamos, e que vos sumedes e sumen os que veñen atrás para que, como mínimo, se conserve o que hai e melloralo, que non que se deixen de andar con puñetas. Lóxicamente, o tema do IPC o traemos casi sempre aquí, porque é unha batalla que ganamos, pero ganámola en precario, é dicir, hai que lembrar que a subida do IPC, por exemplo, este ano, se vai a respetar. Que é a que é, vai ser nin un tercio do que realmente subo o IPC, pero bueno, se calcula que pode ser o 2,5, o 2,6, efectivamente. Verémoslo para o mes que ven. Pero está aprobado por un decreto, no ano 22. E os decretos, conforme o goberno pertinente os fai, o que entra, e iso é moi importante lembralo, o pode derogar no mes seguinte, é dicir, non é igual que un acordo no Parlamento, que hai que ir con maiorías. Como non se conquiriu no 21 ni no 22 ter unha maioría para que o IPC se respetase e gobernase quen gobernase, pois aí estamos en precario. Por iso recordamos que tamén é moi importante, é que a xente o lembre. O sea, non se sale porque sí, sino simplemente se as pensións seña que seña non se consigue revalorizar como mínimo, ao final o que se acaban sendo é conxeladas, da maneira que vai o índice de vida, pois lóxicamente en 4 ou 5 anos, en fin, estamos como hai 10 anos. Sí. O sea, é simplemente tratar de que todos asumamos por que estamos aquí. Non estamos por capricho, estamos para defender algo que está aí, que hai que conservalo e hai que defendelo. Ese é o máis importante, independientemente despois de que cada un tire por onde lle dé a gana. Ese é o importante. Tato. Buenos días. Como digo, unha manifestación, prosigo un pouco co que danzaba Eloi, na que debería haber, ou tamén que debería ser outra petición, que teña un compromiso social maior, non? E que vaya máis xente para facer máis ruido, non? Sí. Eso é fundamental. E completando un pouco que falou Eloi de Francia, simplemente vou amplificalo un pouquiño, eu invitaría a xente que entrara en internet e que miraran no que vai deste ano que ocorreu en Francia e as manifestacións. Pero non só a xente que había, senón que estaba todo o estrato social ali, desde xente xoven de 18 anos hasta maior de 70 ou 80 anos. Todo o estrato ali mirabas, a maioría era xuventud. Entón, eso que dice? Pois o dice que a sociedade está preocupada. Aquí non está preocupada. Aquí nos, cada manifestación que facemos, por exemplo, a de Madrid, non sei este ano, pero foi baixando ano tras ano, E cada vez os que estábamos ali éramos máis vellos, claro, se pasaba un ano, máis vellos. Pero non había ninguna persona dos anos que eu fui menor de 60 anos. Entonces, eso
un gobierno, notase. Exemplo, Francia, porque non recordemos que Francia jubilónse aos 62 anos e a lei era dos 62 aos 64 daqui aos anos 30, 4 meses cada ano incrementaban o tal. Levan todo o ano de manifestacións e agora de momento o presidente do goberno colleu o paquetiño e dixo, bueno, este poqueixón é nas eleccións de 27 que o saquen se queren os que lle toquen. E aquí nos votamos de menos eso, a participación social, porque senón non hai maneira de conseguir as cousas. Porque se aquí, ademais, somos moi precavidos, non andamos a usar todos os días con manifestacións en Rebordán, en Quillareiro, non? Un anual en Madrid e un anual en Santiago. E pois na localidade cada un vai facendo o que pode. Pero claro, se non teis audiencia, se non teis asistencia da población, e non só a cantidad, senón a calidad, o sea, que ali está toda a sociedade representada nese acto. Os gobernos non fan caso. Unha prova, pois, a auditoría que está aprobada e non hai maneira de que a facan, nin a van facer, eso estou seguro. Eu tiño outras cousas aquí, pero como temos pouco tempo, deixo para outro día. Vale. Hoxe queríamos centrar esta conversa nesa cita e aclarar que, bueno, que hai opcións, pois iso para os autobuses, as principais reivindicacións e o lema. Antonio, non sei se queres ti destacar algo máis. Non sobre a manifestación, penso que máis ou menos está claro, a xente debe ter claro por que estamos a facer estas manifestacións. Digo, a información, nos en Modepen temos a página web que publicamos toda a información pertinente sobre pensións e os temas que rodean todo o tema, sobre todo de pensións privadas, que nos queren privatizar todo. E dúas cousas do que ti falabas para a xente xoven que estades traballando, hai dous temas que si afectan moito, que non se fala moito, que un é a precariedade e outros baixos salarios. Con isto, con estas condicións, non chegaredes a ter unha mínima pensión. Ai, non nos digas iso, Antonio. Eu sempre intento loitar contra esa visión negativa. Por eso hai que loitar, na rúa para que o país funcione, as empresas funcionen. É o único que tengo que decir. E seguiremos falando diso, claro que sí, neste programa especial con Modepen o futuro e hoxe, cita desta fin de semana, o sábado en Madrid, nova manifestación. Moitísimas grazas aos tres e volvemos a falar dentro de 2 semanas. Un saúdo. Grazas. Venga, un saúdo. Chao.